Así loce Galicia á vista de Paxaro. As nevadas máis copiosas estanse producindo no interior de Lugo e de Ourense. E a cousa vai ir a máis. Hai nevaradas, camións parados nas estradas e clases suspendidas. Esta tarde, a cota de neve vai baixar ata os 400 metros en moitos puntos da xeografía galega. Que tal? Boas tardes. A borrasca Ingrid impacta de cheo en Galicia. O vento e o temporal no mar foron os protagonistas nesta madrugada, agora é a neve. A cota seguirá baixando ao longo deste día. No Telexornal Mediodía imos estar en directo en Sandiás, en Xinzo, na Pobra, en outros puntos tamén para contarlles como está a afectar o temporal marítimo e as nevaradas. Os primeiros en notar as consecuencias da neve son os camioneiros que tiveron que parar porque se lles prohibiu a circulación polas estradas. Estamos todos tirados en Benavente, en Burgos, en León. Non temos forma de acceder a Galicia, que se limpie o puerto ou o tramo que sea, despois que se nos deixe circular e que se nos deixe volver para as nosas casas. Parecenos totalmente indignante. Ese parón estaba previsto xa onte pola noite. O Ministerio avisaba de que puntos tiñan prohibida a circulación pros camións. Pero é a queixa que comparten moitos transportistas. Máis de 600 camións están embolsados ás portas de Galicia e o sector avisa de que pode haber problemas de abastecemento. Moito ollo se teñen que coller hoxe o coche porque hai unha dúcia de estradas con restricións. A situación máis difícil está nas zonas máis altas, pero a neve está callando en puntos das 4 provincias galegas. Neva mesmo en zonas do interior da Coruña, como na comarca de Betanzos, tamén no interior de Pontevedra, no Deza ou na zona da Cañiza. E a cota vai seguir baixando. Estas nevaradas deixan imaxes tamén lúdicas nos concellos onde houbo que suspender as clases. Non só hai neve, no mar a situación é moi complicada, cun aviso vermello e ondas de ata 12 metros. Tamén provocou incidencias o vento, que en algún punto superou os 160 km por hora. Na Pobra do Caramiñal, por exemplo, arrincou o tellado dunha casa, como se fose de cartón. Acabou nas escaleiras de acceso da casa do veciño. E tamén levantou parte desta cuberta do aparcadoiro do Chuac. Hoxe tamén hai novidades sobre a traxedia ferroviaria de Adamuz. O primeiro informe oficial apunta que había cedeu antes de que descarrilara o Irio. Esta fractura provocou un chanzo que impactou coa roda do tren de alta velocidade. Tamén se confirma que había marcas nas rodas de varios trens que pasaron por ali antes. Esa confirmación, ademais, deixou a pegada exacta de problemas coa vía. E o seguinte protagonista era un dos pederastas máis buscados en España. Acaban de capturalo en Arteixo. Neste instante en que a Policía Nacional detén a Daniel Vázquez Patiño, buscado por abusar durante anos da filla da súa exparella menor de idade e dunha amiga desta, tratou de fuxir polos tellados. Aí o teñen agora. Tratou de fuxir, como vemos, polos tellados e amosouse moi violento. Mesmo tentou agredir os axentes cun obxeto punzante. A Policía Nacional desaloxou un edificio ocupado na zona histórica de Santiago. Dende primeira hora puxose en marcha un amplo dispositivo con axentes antidisturbios. Houbo 16 identificados. Hoxe Galicia foi protagonista en Fitur, onde se presentou a campaña de Galicia Calidade. Un exemplo do que representa esta marca é Óliver Laxe, que asistiu ao acto co presidente da Xunta. Alfonso Rueda dixo que este ano o turismo en Galicia vai bater marcas. Un año en el que vamos a seguir creciendo con sentidiño, sin obsesionarnos con el número, queriendo calidad, que la gente disfrute, que nos conozca durante todo el año, que conozca lugares que todavía están por descubrir. Nos deportes, hoxe o celtismo celebra a vitoria donte en Balaídos. Lograron dobregar o Lille francés nun partido que gañaban dende o minuto 4, pero no que pronto quedaron con 10. Exercicio de resistencia dos de Giraldez, que multiplican así as posibilidades de pasar de rolda na Europa League. É importante fixarse no mapa previsto para esta tarde, que se vai ademais repetir
o sábado, xa que se mantén o aviso máximo no litoral e todo o interior de Galicia vai seguir en aviso tamén por nevaradas, esa cor que ven en laranxa. O matiz é que a cota vai ir subindo, agas nas montañas do leste onde se manterá laranxa. No resto sí que vai baixar a un risco amarelo. Ingrid, deixa en Galicia un duro temporal de inverno que polo de agora causou máis de 250 incidencias. Xa lle lo avanzábamos nos titulares, estamos en directo en varios puntos de Galicia para contarlles como afecta nestes momentos o temporal. Comezamos pola neve, porque é a que está facendo máis difícil circular hoxe por Galicia. Hai unha dúcia de estradas que teñen restriccións, as máis afectadas son dúas autovías que ademais son as que nos conectan directamente coa meseta, tanto na das Rías Baixas como na que entra por Pedrafita, está prohibida nestes momentos a circulación de vehículos pesados, de camións. Andrea. Sí, Marta, efectivamente, agora mesmo hai centos de camións retidos tanto na entrada como na saída de Galicia en vías como na A52 ou na Nacional 525, aquí onde nos atopamos en Sandías, como vedes que están caendo folerpas con moita intensidade. A cota de neve vai continuar baixando ao longo da xornada, chegaremos a eses 400 metros ou incluso menos, e se falamos de acumulacións en algunhas zonas críticas como en zonas de montaña, mesmo chegaremos a 20 centímetros. Polo cal está activado ese plan especial nas estradas, polo cal na provincia de Ourense están traballando máis dunha vintena de máquinas quitaneves. Lembramos ese aviso laranxa que está activado en toda a provincia de Ourense, polo cal hoxe tivo que suspenderse tanto o transporte escolar como as aulas lectivas, así que moitísima precaución nas estradas porque é realmente crítica a situación. Vista aérea do concello ourensán de Ríos, pouco tráfico e camión aparcado na beira da estrada. A ras de chan, a Garda Civil foi embolsando os camións nesta área de servizo, porque os vehículos pesados e tamén os autobuses teñen prohibida a circulación pola A52, a autovía das Rías Baixas. Digo, 3 días, digo, no sé. Digo, para eso están las quitanieves, ¿no? Para despejar las vías, ¿no? Yo vengo de Vigo y yo la autovía no la veía fea. Los camiones llegan sin nieve, pero no nos dejan salir. Do outro lado, en Zamora, hai 440 camións parados que non poden entrar en Galicia. Algúns compañeiros acoden na súa axuda. Voy a buscar y, claro, voy con agua, con comida caliente para buscar para casa. As asociacións de transportistas critican a medida de tráfico, cualifícana de excesiva e precipitada. Non temos forma de acceder a Galicia, embolsannos en uns parkings onde non temos nin onde comer, nin temos os servicios básicos. A nosotros para isto parecenos un escándalo e é realmente indignante. Tampouco poden circular os camións pola A6 que conecta Galicia coa meseta a través de Pedrafita en Lugo, e tampouco pola autovía entre Ourense e Santiago. Esténdese a prohibición polas estradas nacionais que circulan en paralelo. Os que sí poden circular, as autoridades pídenlles precaución, que moderen a velocidade e viaxen o imprescindible. O 112 rexistrou nas últimas horas 264 incidencias a causa do temporal. A metade delas debeuse á presenza de árbores na estrada. Por esta mesma razón tamén houbo que cortar a circulación de trens entre Lugo e Monforte. Pois a primeira consecuencia directa desa prohibición de circular os camións é que están paradas as mercadorías que ían entrar ou saír hoxe de Galicia. Así que a patronal xa nos alerta de que se pode producir certo desabastecemento e pide que poidan circular os produtos de primeira necesidade. Susana. Si o maior problema podería atoparse nos produtos frescos, os que se distribúen o día se non se poden entregar, pero dende os supermercados e as distribuidoras fan un chamamento á tranquilidade e a non facer acopio de alimentos innecesario. Moitas superficies comerciais contan con plataformas logísticas como esta e almacéns que lles permiten repoñer boa parte dos produtos durante días. Nesta distribuidora do Porriño teñen alimentos almacenados que lles permitirían abastecer tendas ou bares durante varios días. É un estocaxe aproximado para uns 30 días.
salvo en algún produto en concreto que podría haber falta porque polas datas de caducidade non nos dá tempo a telo. Pero en principio, tendo en conta que os produtos teñen moita caducidade, pois son 30 días, 35 días. O problema pode aparecer en produtos frescos que impiden almacenalos tempo. O problema pode estar aí, a mellor nos produtos, nas empresas distribuidoras de produtos de alimentación, de froita, peixe, todo que sea moi fresco e que caduque dun día para outro. Polo momento falan de atraso na recepción de mercancías e fan un chamamento a non facer un acopio innecesario de alimentos. Por ahora está todo bien. Sí, no hay problema. Podríamos llegar a quedarnos sin esos productos frescos, pero por ahora no tuvimos problema. A Asociación Española de Distribuidores, Autoservizos e Supermercados considera que para los camións antes de que nevase fixo que perdesen horas de reparto ás tendas. Din que foi unha medida desproporcionada e piden que se priorice a circulación de camións con produtos de primeira necesidade. O traballo das máquinas quitaneves está a ser fundamental para poder manter as estradas transitables. Hoxe están traballando arreo. Conseguimos subir a un deses camións para amosarlles como funcionan. Cunha nevarada como a de hoxe, o traballo das máquinas quitaneves é o que fai que as aldeas e as vilas non queden incomunicadas. Este camión da Deputación de Ourense traballa estora en Parada do Sil, pero moi pendentes de onde vire a neve. Dependendo do tempo que vaya vindo, pois a mellor chámanos a media mañá e cambiamos para outra zona. Bueno, estamos segundo a previsión dos encargados que van vendo as carreteras e nos imos indo onde hai previsión. En cuestión de minutos a situación pode complicarse e os coches quedaren atrapados. Teñen que ser rápidos para evitar que a neve cubra o firme. Aquí, cuchilla para arriba e para baixo. Aquí regulamos máis para a izquierda, máis para a dereita. E aquí, os metros da carretera. Temos carreteras estreitas con unha pasada, a cuchilla colle 3 metros e pico, entón chegamos. Si a carretera é un pouco máis ancha, vamos por un lado e volvemos por outro. Garantir a seguridade do tráfico é o máis importante. Para un coche normal é difícil porque patina e non andan, pero no quitaneves pode nevar moito máis que damos quitado. Temos moito margen de cuchilla para quitar neve. A Restora traballan para despexar as estradas ourensás outros 8 camións quitaneves da Deputación máis maquinaria e vehículos de apoio, ademais 10 quitaneves da Xunta e 22 de Fomento. A estes hai que sumarlles cos que contan os concellos de montaña. Moitas desas quitaneves están traballando nas zonas máis altas da provincia de Lugo, nevou na montaña, pero tamén noutros sitios menos habituais no norte desa provincia, onde a xente non está tan afeita a lidiar coa neve dende primeira hora da mañá. En Pedrafita, a estampa é hoxe impresionante. Mercedes. Que tal, Marta? Pois sí, a neve é a protagonista absoluta aquí en Pedrafita do Cebreiro, donde levamos toda a mañá e donde non deixou de nevar por momentos con moita intensidade, pero a neve tamén chegou a outros puntos da provincia de Lugo, como na Fonsagrada, Tría Castela ou no alto da Gañidoira. O aviso é laranxa por acumulacións de neve en prácticamente toda a provincia, gas na Mariña, acumulacións de ata 5 centímetros e que en zonas de montaña poderían chegar ou incluso superar os 20 centímetros. As máquinas quitaneves, máis dunha vintena da Deputación de Lugo, traballaron arreo durante toda a mañá para facer transitable as estradas e que está prohibida a circulación de camións na A6 e tamén na Pedrafita do Cebreiro na LU 633. A cota de neve está nos 600 e baixará durante a tarde ata os 400 metros. A DXT recomenda facer só viaxes totalmente necesarias, evitar coller o coche se non é necesario. Así que xa saben, moita precaución nas estradas. Ademais, aquí na provincia de Lugo, 52 concellos quedaron esta mañá sen clases. Onde primeiro arrimou foi por Pedrafita. Ali gran parte da mañá a circulación estivo condicionada tanto na autovía como nas estradas da rede secundaria como a LU 633. É a primeira vez que vexo a neve así tan espesa. Xeron que hoy sí que cae neve. Chamamos a un sitio que conocemos para unha noite de alojamento e nos vinimos a ver a neve. Na autovía houve momentos en que a velocidade estivo limitada a 60 e prohibiuse o paso de camións entre Pedrafita e Nadela. A mesma restricción na Nacional 120 e na 640. Para os que puideran estar circulando, habilitouse en Noceda unha zona para ser embolsados. Unha varada bastante grande, sobre todo aquí nas zonas altas e por aí. A neve tamén chegou á Fonsagrada. O problema aquí foi o xeo, que complicou a circulación no centro urbano.
A ver, no camión levase ben, aquí dentro non fai frío. Que pasa? Que o que é o casco urbano é intransitable. E hai moito hielo e non se dá circulado. Hoxe era difícil moverse en coche ou a pé pola vila e aguantar as xélidas temperaturas. Estiveron a -1 graus, pero coa sensación térmica de -6. Sobre todo nas calles hai bastante neve, pero bueno, pola carretera están seguido pasando as palas e tal. Aquí estamos duros. Estamos acostumbrados. Nevou en puntos onde non é habitual, como o Alto da Gañidoira, as Portas da Mariña, e pode nevar na capital, xa que a cota baixa aos 400 metros. E onde o tiveron máis difícil? Pois as nevaradas máis importantes polo de agora caeron no macizo central e na parte máis oriental de Ourense, a zona de Trevinca, Monte de Ramo, Tribes. O acceso a moitas aldeas ali está sendo verdadeiramente complicado. É a intensa nevarada coa que amencía hoxe a Gudiña. Aquí a aldea de Tomeirón e hai problemas, ahora están nevando bastante fuerte. Temos 2 tractores con 2 cuñas, están entrando ás aldeas onde non entran as quitaneves, porque as quitaneves están na Nacional e na autovía. Nestas circunstancias, imposible acudir a citas como a do dentista. Nada, que cancelaron toda a agenda está cancelada de hoxe. Nada máis. Non pode chegar a xente? Nada, imposible pasar. Todo serve para sacar a neve de diante da porta. Sigue nevando. Desde as 2 da mañá sigue sin nevando. Pouco, pero ahora vai a máis. Sí. Complicas isto. Ahora dá muchísima neve a partir de agora. Os rapaces hoxe, nada, en casa. Bueno, en casa saldrán a neve, pero no, colegio no. Non é viable montar en coche hoxe para nada. Ao redor de 30.000 escolares de Ourense quedaron na casa ao suspenderse as clases en toda a provincia. A cota de neve baixará pola tarde aos 400 metros. A neve tamén chegaba esta mañá ao interior da provincia de Pontevedra, sobre todo nas zonas máis altas, como a Caniza. A Cañiza amencía así tinguida de branco, un dos puntos onde máis callou a Nacional 120, case no límite coa provincia de Ourense. As máquinas quitaneves non pararon en toda a mañá para normalizar a situación, malia que houbo quen non puido acceder por estradas secundarias, por exemplo, o polígono de Rabadil. Estamos aquí parados porque a subida está bastante mal e como granizou queda con esta capiña de hielo, mentre non paso quitanieves e llevo tensal, pois non podemos subir. Camións, pas excavadoras, toda a axuda é pouca nunha xornada moi complicada. A zona de arriba está de difícil acceso porque nevou e conxelou bastante a mañá e agora é complicado subir. Si, son varias casas, algunha xente ten un todoterreo e xa baixou abaixo ao pobo. Hai quen tivo problemas para chegar ao traballo, tiña medo de quedar atrapada na neve. Sí, pero me da miedo porque esa es una cuesta muy pronunciada y ahora ya camino en montaña y me da miedo subir. Entonces lo voy a dejar aquí por precaución y subo caminando. Porque a trabajar tengo que ir, que el ganado tiene que comer. El pobre, no. Ahí non le importa a nieve. Chus conseguiu chegar ao traballo tamén a súa filla que hoxe non tiña colexio. Se veo porque quería ver a nieve, porque como nosotros vivimos no hay nieve, entonces como nunca miro la nieve, pues quería venir a verla. La ilusión, porque é a primeira vez. Axentes de tráfico puxeron un control, na 52 non poden circular camións de máis de 7.500 kilos. Todos teñen que quedar retidos na área de descanso. Iba para León, lleva 15 días fuera de casa y pues el fin de semana, si no encuentro ruta alternativa, pues aquí. No sé lo que tardará esto, pero es lo que hay. Vengo de Porriño y me voy a Tarancón. Y ya me dijeron que me tenga y hasta que me van a pasar la voz hasta la hora que ya puede uno avanzar. Creo que es por mal clima, ¿no? Estivemos tamén noutra zona do interior de Pontevedra, na comarca do Deza. Ali prepáranse para as nevaradas que poden ser fortes esta tarde. As zonas altas están cubertas de branco xa dende primeiras horas. As primeiras folerpas caían xa antes de nacer o día nas zonas máis altas da comarca do Deza. Despois dun estiño nas primeiras horas, a neve continuou caendo e callando de xeito intermitente a partir da media mañá. Esta de arriba aquí, chegando a chamallo Alto San Martiño. O Alto de San Martiño na G53 e tamén o de Santo Domingo na Nacional 525 foron algúns dos puntos onde os operarios das quitaneves fixeron garda, atentos a que non se producisen acumulacións que complicasen a circulación. Esta zona hai bastante neve, pero bueno, hoxe non é o caso aínda. Según as previsións, vai caer. Hai que estar prevenidos, eso mismo.
Rosa circula de Piñor de Cea a Dozón. O límite entre as provincias de Ourense e de Pontevedra foron os que recibiron máis folerpas, aínda que tamén na zona da Golada, cara á provincia de Lugo, se cubriu de branco. E así era hoxe o panorama na subida ao Monte Faro, en Rodeiro. No interior da Coruña, a previsión é que a cota de neve vaya descendendo dos 600 aos 400 metros. Buscamos a neve por riba dos 400 metros no interior da Coruña. En Teixeiro, Curtis ou Poiros contan que algo caeu pola noite, pero a mañá quedou tranquila. O Miño Sobrado xa anunciaba algo máis de intensidade. Non, empezou ahora fai 2 horas, máis ou menos. E, bueno, dardan bastante, a ver que pasa. Cada metro conta, así que pola mañá nevou nas Cruces a uns 570 metros, un pouco máis alta que o centro urbano de Sobrado. Bueno, esperemos que continue así, que non veña moita, porque senón aquí quedamos blocados. Non houbo restriccións na circulación nesta zona e os equipos de conservación de estradas tiveron pouco traballo ata agora. Estuvimos limpiando arcenes, que en el arcén sí que había un pouco, e echando tratamiento preventivo para que non llegue a congelar e esté en todo momento la carretera operativa. Vixían a situación no límite das provincias da Coruña e Lugo, o punto máis alto da zona. Aquí hacia el límite de provincia, que en este punto puede ser problemático, pero más bien a partir de la tarde, pero ahora mismo ya estamos haciendo turnos, pues por si se adelanta o lo que pueda pasar. Agardan preparados con 12.500 litros de salmoira ou 10 toneladas de sal, por se finalmente a situación se complica. E a pesar das dificultades para circular, hai servizos que non se poden deter, como a axuda no fogar ou a atención nos centros de saúde, Cristina. Aquí no Concello de Montederramo, por exemplo, a capitalidade municipal está a 900 metros, pero hai aldeas por riba 2.100 metros. Xa onte o alcalde tomou a decisión de suspender servizos municipais de atención ao cliente como recadación, a administración municipal e tamén o servizo de axuda a domicilio pola dificultade de chegar a esas aldeas máis illadas e o risco que suporía para as propias traballadoras coller o coche nestas circunstancias. Así e todo, sinalanos o alcalde que avisaron a todos os usuarios e que lles dixeron que se tiñan algunha emerxencia se puxesen en contacto directamente co Concello. Houbo afectación tamén nalgún centro de saúde, pero están todos abertos. Iso sí, nalgúns casos, como é o de Chandrexa de Queixa, só está traballando a enfermeira e derivanse as emerxencias ao PAC de Castro Caldelas. A neve cobre a Casa Consistorial de Montederramo e dentro o alcalde é prácticamente a única persoa que atopamos. O rexistro e a administración xeral dixenlle, son traballadores que non son daqui e pediñes que non viñeran. A dificultade para manter limpas as estradas cando non para de nevar levounos tamén a suspender o servizo de axuda a domicilio. Se unha situación excepcional, son decisións excepcionales. Non paga a pena andarse arriesgando na carretera. Falouse cos usuarios. A situación repítese noutros concellos do Macizo Central e tamén na Montaña Oriental como o Concello da Veiga. O servicio de axuda no fogar neste momento ten difícil cobertura, non obstante a planificación fai que onte, por exemplo, cubriríamos prácticamente a todas as persoas que tiñamos que asistir. Tamén tivo dificultades o persoal sanitario para chegar aos centros de saúde. En Chandrexa de Queixa só había enfermeira e derivaron as urxencias a Castro Caldelas. En caso de precisar atención sanitaria, sempre primeiro contacto telefónico. En caso de que salgamos ao exterior, sempre con bo calzado, abrigados. Tamén hai problemas co transporte de medicamentos. O da mañá hoxe xa seguro que non ven. E o da tarde xa veremos. O da mañá xa non ven, que xa tiña que haber estado aquí. Agardan volver canto antes á normalidade. Así de difícil non lo puxo esta mañá a neve. A situación é tamén moi complicada no mar. Hai un aviso vermello polas ondas que mesmo superaron os 9 metros de altura. Reyes. Aviso vermello en toda a costa da provincia da Coruña por mar de fondo e vento con ondas que poden superar os 9 metros de altura. Na estaca de Bares, por exemplo, ao longo da mañá a media das ondas máis elevadas situouse nos 11 metros e medio. Unha situación que obrigou a frota a permanecer amarrada a Porto e semella que vai seguir así durante unhas cantas xornadas máis porque, segundo as previsións, o tempo no mar non vai mellorar. Ondas xigantes e refachos de vento intensos é a imaxe que nos deixa este temporal marítimo desde primeira hora. Hai activado un aviso vermello en toda a costa coruñesa. Había tempo que non había un inverno tan duro. Está desfeito, mal tempo e ainda dá así unha quincena ou mellor, ou 10 días.
Ao longo da xornada houbo picos de onda que se moveron alrededor dos 15 metros na estaca de Bares. Fortes ondas, as de hoxe, que manteñen en suspense os mariñeiros. Xa se ve, xa non se vai a ningún sitio. Xa non se arriasga un. O vento por mal sitio está por fora, o vento empuja de fora e axuda o mar. Hai moito mar. Xa está a flota amarrada e non vai nadie ao mar. Creo que xa hai unha semana polo menos que non vamos. A perspectiva de non ir nin nesta semana nin na seguinte, que está dando moi malo todo o tempo. E faz cousas en terra, amarra as lanchas, chica as lanchas, o que tiña xe aparellos, fai aparellos. Non hai que baixar a garda porque o aviso vermello vaise manter ata as 3 da tarde de mañá sábado, que será cando baixe un chanzo. Con todo, o mar vai seguir amosando a súa bravura nas próximas xornadas. Por outra banda, os fortes refachos da borrasca Ingrid causaron importantes estragos en terra. Nesta cuberta do aparcadoiro do Choac, por exemplo, desprendeu varias pranchas do tellado e os vehículos que estaban estacionados na parte superior resultaron danados. Eses refachos de vento tan fortes deixaron estragos noutros puntos de Galicia. Na Pobra do Caramiñal, Demetrio levou por diante o vento o tellado dunha casa. Sí, a verdade é que esta foi unha madrugada, está a ser tamén unha xornada complicada, como se pode comprobar agora mesmo, onde o vento pode estar xogando estas pasadas agora mesmo con refachos e con chuvia que está entrando con bastante forza de novo. Como dicíamos, esta madrugada o vento deixou incidencias en toda esta zona, aparte de cableadas de tendido eléctrico, de árbores, moitas árbores polas rúas, este teito que saiu literalmente voando desa casa e que afectou tamén a casa veciña, que se levou por diante parte dese muro. Tamén afectaba, como dicíamos, a zonas relacionadas con tendidos eléctricos e co árbore. Máis de 250 incidencias rexistrábanse no 112 ao longo de toda esta madrugada, precisamente a maior parte delas provocadas, como decíamos, polo vento. Situación complicada para circular polas estradas, tamén pola cantidade de auga caída ao longo destas últimas horas e como poden comprobar agora mesmo aquí na Pobra do Caramiñal, a situación continúa a ser moi complicada. Volve chover, faino con forza e o vento que continúa soprando con moita intensidade que vai a aumentar nas próximas horas. O risco máximo na costa esténdese tamén ao sur de Galicia. Un día máis, os barcos de baixura non puideron saír pescar. Por sorte non houbo incidentes graves, pero sí, Carlos, algúns sustos. Sí, Marta, Ingrid paralizou prácticamente hoxe toda a actividade no mar nas rías baixas. A frota de baixura evidentemente non saiu traballar. Tamén quedou interrompido o transporte de viaxeiros na ría de Vigo, e tanto nesta ría, na de Vigo, como na de Pontevedra, hoxe buscaron abrigo grandes barcos que decidiron non saír a mar aberto. Ademais, a forza da borrasca pode medirse nesta pedra que temos detrás. As ondas neste pequeno porto de Canido esta mañá arrincaron esa rocha dende o peirao e colocárono aquí na rampla. O mar pode levantar un morto, é o que lle pasou a este home. A súa lancha estaba amarrada ao fondo, pero a preamar e as ondas foron demasiado altas. Subo unha preamar moi alta e o fondeo que ten non é apropiado esa lancha, e entonces, como non é apropiado tanta pleamar, levou o morto, levou no agarreo, o sea que vai para a praia. Hai que ir a buscalo, senón esta noite. Fora das rías, as ondas chegaban case a 8 metros. Na illa de Ons mediuse un refacho de vento de 121 km por hora, 85 en Baiona ou Cabo Udra. Esta mañán é un dos temporales máis importantes do ano, porque parece ser que hubo 7 metros de mar, coincidiu a 7 da mañán. E cando hai este mar sempre hai novedades, postes que caen, o mar que chega a carretera. 22 grandes barcos buscaron abeiro nas rías de Vigo e Pontevedra, algúns nos fondeadoiros de Cies ou Ons e outros, como este xigante, dentro dos portos. Este é un dos poucos barcos de pasaxeiros que navegou entre Vigo e o Morrazo. Só unha das dúas navieiras intentou retomar as viaxes, pero a media mañá volveron suspender o servizo. O mar tamén se movía aquí. E seguro que moitos sentiron a chegada de Ingrid esta noite polo estrondo dos tronos. Foron máis de 700 raios nas últimas 24 horas que deixaron imaxes espectaculares, por exemplo, na cidade da Coruña. Aí a treboada descargou ademais con Sarabia, que tinguiu as rúas de branco por momentos. Caeu tamén moito pedrazo en Pontedeume ou en Vigo. E ollo, porque as sarabiadas van seguir marcando esta xornada este venres, así que compre que todos extrememos a precaución ao volante. Hai que ter moito cuidado ao volante, como lles digo. A Sarabia, que caeu en moitos puntos, deixou varios accidentes aparatosos. En Santiago, por exemplo, houbo un choque en cadea con 6 coches na AP9 altura da Cidade da Cultura. Nuño.
Si foi a presenza de Saraiva na estrada o que, segundo un dos condutores implicados, causou unha colisión múltiple entre 6 vehículos aquí no punto kilométrico 69 da AP9 en dirección a Coruña. O incidente ocorreu contra as 8:15 da mañá e deixou 2 feridos, un deles grave. Ámbolos, 2 tiveron que ser liberados dos seus respectivos vehículos polos bombeiros para posteriormente ser trasladados até o hospital. Ademais, o estado esvaradizo das estradas deixou outro incidente contra as 7 da mañá en Padrón, onde o condutor dun turismo resultou ferido con pronóstico reservado tras colisionar frontalmente cun camión de alta tonelaxe. Neste estado quedaron algúns dos turismos implicados nunha colisión múltiple de 6 vehículos esta mañá en Santiago. O incidente ocorreu contra as 8 da mañá á altura do kilómetro 69 da AP9 en dirección a Coruña, cando un furgón perdeu o control por mor da sarabia acumulada nese tramo da estrada. Quixen frenar para incorporarme, e foi cando se me foi a furgoneta, intentei contravolantear para corregila, pero xa non houve maneira, pegueille o tortazo contra o Gol 5 e foi o peor implicado. Ata o lugar do accidente desprazáronse a Garda Civil de Tráfico e os servizos de urxencias sanitarias, tamén os bombeiros de Santiago de Compostela, que tiveron que intervir para liberar un dos condutores que quedara atrapado no seu vehículo e asistir a outro que resultou incapacitado en menor medida tras o impacto. Non podía sair porque tiña o coche, o vehículo estaba impracticable para abrir as portas e, bueno, o que fixamos foi retirar ese lateral todo, sacalo en camilla porque a verdade que queixábase bastante, non tiña así feridas externas visibles. Ademais do accidente rexistrado en Santiago, a sarabia causou outras incidencias na rede viaria galega esta mañá. Entre elas, a colisión frontal entre un turismo e un tráiler contra 7 na Nacional 550, a medio kilómetro de Padrón. Ocorreu despois de que o vehículo de menores dimensións invadise o carril contrario da estrada tras perder a adherencia. O accidente deixou un único ferido, o condutor do turismo, que foi atendido polos servizos de emerxencias antes de ser trasladado a un hospital próximo. Durante toda a mañá o 112 rexistrou máis de 250 incidencias, moitas delas foron por caídas de árbores ou por corrementos de terra. Algúns dos desprendementos cortaron os accesos en vías secundarias como esta que enlaza os concellos de Avión e o Carballiño. Son estradas moi pouco transitadas e que nestas condicións adversas hai que tentar evitar. Temos xa as imaxes da detención en Arteixo do pederasta Daniel Vázquez Patiño. Capturárono despois dunha persecución moi perigosa porque o fuxitivo tratou de escapar da policía polos tellados. Mesmo ameazou con acoitelar os axentes e con lanzarse ao baleiro. Daniel Vázquez Patiño estaba na lista dos 10 criminais máis buscados de España. Fuxira despois de que o condenaran a 23 anos de cárcere por violar de forma repetida a filla da súa parella e tamén unha amiga da nena, baixo ameazas de morte. E en Santiago desaloxaron de forma pacífica un edificio histórico da zona vella que levaba anos ocupado. Os ocupas xa sacarán as súas pertenzas nas últimas horas, pero hoxe despregábase igualmente un amplo dispositivo de antidisturbios en previsión do que puidera pasar. Martelazos que poñen fin á ocupación dun inmoble histórico da cidade. En tempos foi o acubillo da agrupación folclórica Cantigas e Agarimos, pero dende que marcharon os votaron hai xa varias décadas, o colectivo Escarnio e Maldicer ocupouse de darlle uso ata hoxe. Nese centro social, maiormente, actividades culturais e políticas. Cursos, palestras, eventos, mercadillos, concertos. Marchan obrigados, como quixeron demostrar cunha concentración a poucos metros do edificio dende unha hora antes de que chegara a comitiva xudicial. Esta cidade está vivindo un proceso de xentrificación e especulación cos barrios, a hiperturistificación da cidade, o peche de negocios locais e a apertura de franquicias. Tamén madrugou a policía os antidisturbios un amplo dispositivo co que blindaron os accesos á Rúa da Algalia por riba, por baixo e polas rúas paralelas. Había máis axentes que manifestantes, case todos, por certo, vestidos de negro e coa cara cuberta. Non queremos que aparezca a nosa cara porque é unha medida de protección para nós contra a represión policial. Identificaron preto de 20, mentras ao outro lado do cordón policial caía un símbolo, a bandeira que ondeaba no alto do edificio. Está mal, arruinado, está todo, desfixaron todo. Vai que dar seguridade, mas vai levar alarma, sí. No barrio pregúntanse, e despois que? O que está por ver é en que vai quedar ese edificio. Se vai ter algún uso, vai ser simplemente un edificio vacío, sin ningún tipo de repercusión para o barrio. Escarnio e Maldicer vaise concentrar outra vez pola tarde ás 8 sen descartar outra ocupación.
No accidente de Adamuz confírmase que o problema estaba na vía, non nos trens. O informe preliminar da Comisión Técnica que investiga o sinistro apunta a que a vía estaba rota antes de que pasara por ela o tren Irio, o que na práctica pon o foco sobre o Adif, que é o organismo público que se encarga de velar polo sistema ferroviario. Dende o Goberno insisten en pedir lealdade institucional e altura de miras aos demais partidos políticos. O PP responde que o loito non pode tapar as responsabilidades políticas e di que co paso dos días as explicacións do Executivo non chegan, que a confusión é maior e que queren escoitar a Pedro Sánchez. Creo que sería muy positivo que todas las administraciones públicas y todas las fuerzas políticas sigamos actuando con altura, con lealtad institucional y con respeto. Es lo que se merecen las víctimas y, sin duda, lo que queremos hacer desde el Gobierno. El duelo no puede ser coartada para la opacidad, porque el duelo no suspende las obligaciones del Gobierno. No hay una versión consistente y solvente. Pasan los días y lejos de aclararse lo sucedido, todo se ha vuelto más confuso y más contradictorio. Si siempre que el país tiene que afrontar una gran tragedia, si cada vez que crecen los interrogantes el presidente del Gobierno desaparece, entonces ¿para qué está? Coa investigación do accidente en marcha, o Adif xa decretou unha redución de velocidade en varios treitos da rede, pois un deles está en Galicia. Nunha parte do percorrido entre Ourense e Santiago, a velocidade reduciuse ata os 220 km/h. Logo do tráxico accidente en Adamuz, o Ministerio de Transportes dita reducir a velocidade do AVE en varias liñas en España, unha delas en Galicia e afecta 28 km entre Ourense e Santiago. Di o Ministerio que son medidas preventivas. Acéptano os socialistas galegos que falan de normalidade. Creemos que dentro das responsabilidades do Goberno, pois o Ministerio estaba avaliando todas as actuacións que sean precisas dentro da normalidade do funcionamento. Non ven normalidade no BNG, que pide garantir a seguridade dos viaxeiros en toda esa vía entre Ourense e Santiago. Se é necesario, subliñan que se faga unha auditoría. Pero tamén nos preocupa que poda haber unha situación de inseguridade na vía, por lo tanto creo que sería necesario que se audite ben a situación desta vía. Os populares galegos non cuestionan a reducción da velocidade, pero sí a falta de confianza que din se está a xerar entre os usuarios. Porque se tome en sí a medida, que pode ser a caída, supoño técnicamente, senón pola permanente falla de información ao respecto, non? Ourense e Santiago son precisamente as estacións de tren con maior número de pasaxeiros en Galicia. O Goberno galego pídelle explicacións ao Central. Reclaman un informe sobre o estado da rede e as razóns que levaron a esa reducción de velocidade na nosa comunidade. Queremos coñecer o estado da nosa rede ferroviaria en Galicia. Queremos coñecer tamén o motivo do porqué desa reducción da velocidade nese tramo de vía de alta velocidade entre Ourense e Santiago de 28 km que nos tivemos que enterar polos medios de comunicación. Queremos saber se isto é unha medida excepcional ou se as adoptou outras veces. Temos novidades no caso da traxedia de Angrois de 2013. A Audiencia da Coruña absolve o exdirector de Seguridade de Adif. Aínda que non de xeito unánime, o Tribunal revoga parcialmente a decisión inicial do xulgado de Santiago. Exculpa do sucedido a Andrés Cortabitarte. A Audiencia sí confirma a condena de 2 anos e medio de prisión pro maquinista do Albia ao considerar que a causa do descarrilamento foi a súa desatención continuada por manter unha conversa telefónica. No accidente morreron 80 persoas e houbo case 150 feridos. O BNG sae en defensa de Nicolás Maduro á espera de ser xulgado nos Estados Unidos por delitos de narcoterrorismo. A eurodeputada Ana Miranda mantén que ao capturalo en Venezuela se quebrantou o dereito internacional. O BNG o que non quere interferencias nin inxerencias unilaterais dun presidente como Trump que está cuestionando a orde internacional, cuestionando o dereito internacional. Entón, non defenderemos nunca unha intervención unilateral. En ningún país, En ningún país. O PP de Galicia pide ao Goberno que libere os fondos para compensar os danos dos lobos nas explotacións gandeiras. Cifran a débeda en Galicia en 12 millóns de euros e tamén piden que se autoricen medidas de control da especie como batidas, logo de que aumentaran os ataques nos últimos meses ata chegar a unha media de 9 animais afectados cada día.
Levamos anos insistindo na necesidade de desprotexer o lobo, porque desprotexendo o lobo protexemos os nosos gandeiros. Vimos como o Partido Socialista adoptou medidas que non foron suficientes, apoiado polo Bloque Nacionalista Galego, poñendo un ecoloxismo radical por riba da protección dos nosos gandeiros. Na Feira Internacional de Turismo, Fitur, presentouse hoxe a campaña Galicia Calidade, un acto que tivo como indiscutible protagonista a Oliver Laxe. Xosé Manuel. Sí, Oliver Laxe exerceu de galego en Fitur apenas unhas horas despois de saber que Sirap conta con 2 nominacións aos premios Óscar, a mellor película internacional e o mellor son. Exerceu de galego. Dixo que se fixo cineasta en Galicia, que nada do que fai o podería facer noutro sitio e que a mellor decisión da súa vida foi comprar a casa da súa avoa en Navia de Suarna, onde se estableceu. De Oliver Laxe, Alfonso Rueda dixo que é o mellor exponente de Galicia Calidade. O presidente da Xunta pronosticou un 2026 espectacular para o turismo galego, aínda que matizou non debemos obsesionarnos coas cifras. Tocaba a presentación dos entroidos ourensanse Fitur, pero imposible eclipsar a Oliver Laxe, que puxo a máscara dos boteiros de Viana do Bolo antes de defender que o seu xesto artístico é o do país. Yo me he hecho cineasta en Galicia, ¿no? Yo no podría hacer lo que hago si no fuera por Galicia, o sea, me da un equilibrio necesario. O cineasta de Alfonso Rueda exemplifica o gran potencial galego no ámbito cultural. Es un galego de puro cepa e el mejor exponente de Galicia Calidade. Galicia Calidade, explicou o presidente, son as nosas empresas a investigación, a gastronomía e o patrimonio natural dunha terra na que todo o mundo é benvido. Tamén Oliver Laxe remarcaba o carácter acolledor dos galegos. Confiemos en nuestra sensibilidad sutil y en nuestra manera de estar dulce, ¿no? Y acogedora, ¿no? Valores que consolidan Galicia como destino turístico nunha campaña con boas perspectivas pro sector. Un año en el que vamos a seguir creciendo con sentidiño, sin obsesionarnos con el número, queriendo calidad, que la gente disfrute, que nos conozca durante todo el año, que conozca lugares que todavía están por descubrir. O de Galicia foi elixido como mellor expositor dunha comunidade autónoma. Xente entre 35 e 44 anos de idade, eses son os emprendedores en Galicia. A taxa de emprendemento na nosa comunidade supera o 4%, rolda, de feito, un 6,3%. Entre as dificultades que hai á hora de emprender está obter o financiamento ou constituir os equipos de traballo nun momento de falta de persoal. Pero tamén apostamos por promover que los estudiantes cultiven una mentalidad basada en la creatividad, la curiosidad, la resiliencia, la capacidad de riesgo, entre otras competencias, preparándolos para el futuro inmediato. É unha imaxe máis do temporal asociado a borrasca Ingrid neste telexornal Mediodía, imaxe en directo dende Muxía. Ollo que tamén durante a fin de semana vai continuar este temporal marítimo, mesmo repunta un pouco a partir do mediodía do sábado, activándose de novo un aviso máximo, un nivel extremo, ese aviso vermello, laranxa pro domingo, e imos á montaña onde as nevaradas seguirán sendo copiosas nas próximas horas. Algún chaparrón pode descargar con intensidade e acumular rapidamente pois máis neve, e ollo que mañá este mapa que vemos previsto para a tarde vai ser semellante, quizáis no interior da comunidade o aviso baixará a amarelo, pero as nevaradas seguirán sendo importantes e, como lles comentaba, ese aviso máximo que seguirá durante boa parte da xornada do sábado, pola tanto, moita precaución, non só para as próximas horas, tamén para a fin de semana. E se adianto, falaremos despois no Tempo Mediodía, que a semana que ven seguiremos falando de temporais duros de inverno. Saltou unha alerta por roubo en Nova York cando os axentes entraron preparados para facerlle fronte ao ladrón. Pois isto foi o que atoparon, un cervo de tamaño xeneroso. Atravesou a ventá e saltou entre os mostradores, as mesas e as mamparas, causando moitos estragos nesa sucursal. Non levou ningún can, pero si numerosas feridas.
Nesta xornada tan marcada pola neve, en Galicia despedímonos con algunhas das mellores imaxes que deixan esas folerpas nas 4 provincias, imaxes tamén de complicacións nas estradas, pero ademais houbo escenas lúdicas, estampas pro recordo que seguro que se van repetir nas próximas horas. Que teñan unha feliz fin de semana.